Moi bo día, moi boas tardes, rapazas, rapaces. Hoxe imos ver un novo tema que vai ser a antiga Mesopotamia. Tedes aquí nesta primeira diapositiva dúas imaxes reais, fotografías. Á esquerda un relevo dun restos dun palacio dunha das culturas que xa veremos agora. E á dereita os restos dunha cidade antiga de Mesopotamia e os restos dun zigurat, que xa veremos o que é. Ben, en primeiro lugar hai que saber que Mesopotamia, como di o seu nome, significa terra entre dous ríos. Meso, medio, Potamia río en grego. Tedes aí unha imaxe do río Éufrates e esta sería a terra que comprendería realmente non soamente a franxa de terra que hai entre o río Tigris e Éufrates, que vedes na imaxe, senón tamén toda a rexión. Básicamente sería actual Irak, o actual estado de Irak, aínda que abrangue máis territorios. De feito, chegaría tamén un pouco a Siria, Xordania, parte de Arabia e incluso parte do actual Irán. Ben, o que máis destaca esta rexión é porque é das máis antigas do mundo onde xurdiu a civilización. Como lembrades do tema anterior, en Mesopotamia foi deses primeiros núcleos onde se desenvolveu a agricultura e máis tarde se desenvolveu a construción de cidades e a organización en estados. Xa no cuarto milenio antes de Cristo, é dicir, pois en torno ao 3500 antes de Cristo, tiñamos as primeiras cidades. Lembrade, a carón destes dous grandes ríos que vimos anteriormente, o Tigris e Éufrates, van ir asentándose unha grande comunidade de agricultores que co paso do tempo vai crecer ata dar lugar ás primeiras cidades. Das primeiras cidades destacan cidades como Uruk ou a máis coñecida que é Babilonia. A máis antiga de todas, tédela aquí na fotografía da dereita, son ruínas. Imos ver máis adiante por que as ruínas destas civilizacións non son tan espectaculares como as que vimos no tema de Exipto. A clave vai ser o material constructivo que tiñan nesta época. Ted en conta que estas primeiras cidades do cuarto milenio e xa do terceiro milenio antes da nosa era eran cidades que chegaron a ter ata 20 e 30.000 habitantes, é dicir, cidades que para a súa época eran as máis grandes do mundo. Cidades que estaban organizadas en torno a unha estrutura social moi xerarquizada, como a que vimos no tema anterior, onde había un rei, moi mesturado coa religión, un rei, sacerdote normalmente, que dominaba a estrutura do Estado. Eran normalmente cidades-estado. Vale? Inicialmente eran cidades en torno a estes dous ríos que foron crecendo e intentando dominarse unhas a outras. O que pasa é que non foi ata ben avanzado o terceiro milenio cando unha delas consiga conquistar o resto. Vale? Máis adiante xa se formarán grandes imperios que veremos ao final deste tema. Do que máis destaca de Mesopotamia é sobre todo a escritura. Xunto con Exipto é a civilización onde temos os restos de escritura máis antigos da humanidade. Ted en conta que algúns destes restos datan do propio cuarto milenio antes de Cristo, é dicir, pois uns 5.000-5.500 anos da nosa época, é dicir, moi antigos. Por que se lle chama a escritura cuneiforme? Pois basicamente o nome ven da forma en que conseguían escribir e debuxar máis ben sería cincelar eses signos e gravados que vedes neses dous exemplos. O que facían é que escribían sobre tablas de arxilla húmida. A arxilla, basicamente, pois a arcilla en castelán
formaban táboas con ela, e cando aínda non se secaban de todo, cunha cana ou con un pau que tiña o borde cortado en forma xustamente de cuña, nunha forma triangular, facían estas incisións que, como vedes, teñen esa forma de cuña, sobre todo polo instrumento co que facían os símbolos e debuxos. Un pouco pasaba como coa escritura exipcia. Inicialmente eran debuxos os que facían, e máis adiante pasaron a ser signos que xa representaban palabras. Vale? Máis adiante foi evolucionando, pero iso xa será pasados os séculos. E lembrade, toda esta escritura servía sobre todo pois para levar as contas da administración e do comercio, basicamente. Tamén aos títulos de propiedade e a máis adiante, pero moi adiante, as normas legais. Falando das normas legais, nesta civilización vai xurdir o que coñecemos actualmente como xustiza, como legislación. No resto de civilizacións tamén xurdiu, lóxicamente, en Exipto, nas civilizacións da India, en China, incluso na América precolombina. Pero o primeiro resto, artefacto arqueolóxico que temos nós que recolla unha legislación, é dicir, unha serie de leis, unha serie de normas coas que se rixe unha sociedade, é xustamente en Mesopotamia. O código máis antigo e máis coñecido é o Código de Hammurabi, vale? Lembrade, código é un conxunto de leis. Hammurabi non era máis co rei dunha destas cidades, Babilonia. O que pasa é que Hammurabi, como vedes aí a data, 1740, é unha data aproximada antes de Cristo, realmente xa non era do século IV das primeiras cidades, xa pasaran, fixadevos, case 2000 anos de diferencia. Hammurabi realmente era un rei dun reino xa máis grande, non estaba soamente Babilonia, xa dominaba a meirande parte do territorio. E, polo tanto, viuse na necesidade de deixar escrito unhas leis. Por qué? Porque antes normalmente a legislación, as leis, os xuizos facíanse de modo oral diante dun xuez. E claro, cando soamente tes unha cidade, iso se pode facer, pero se tes un reino máis grande, os xuíces non pode ser soamente 2 ou 3 dunha cidade, teñen que ser moitos, e teñen que saber que leis se aplican. E para dar unha uniformidade para poder dirixir un estado máis complexo que esas cidades-estado pequenas do comezo, necesitan unhas leis fixas, unhas leis seguras que fagan que a poboación saiba cales son os seus dereitos, cales son os seus deberes e as obligacións, vale? De feito, mirade aí, unha imaxe, unha fotografía dunha estela, se chama, onde se recollen esa legislación. Era unha legislación onde aparece a famosa lei do talión, que aínda é moi coñecida hoxe en día, que é a lei de ollo por ollo, dente por dente. Vale? De feito, aí tedes algún exemplo de normas que había, de leis, e algunha destas normas vedes que son todas referidas ao dereito, o dereito penal sobre todo, o dereito civil, de como relacionarse as persoas, vede que son moi duras, vale? Unha sociedade onde como non existía como hoxe en día as cárceres e os sistemas de protección, cando alguén cometía un delito, o castigo adoitaba ser moi forte. Por suposto, había pena de morte, había penas de prisión, pero moi poucas, a maioría eran penas que consistían en castigos ou físicos ou tamén podería haber pagos, haber multas, vale? Podemos ler algún exemplo. Mirad aí, se un home reventou ao outro home un ollo, ese home poderá reventar o ollo ao que lle reventou o ollo. É dicir, esta é un claro exemplo da lei de ollo por ollo, literalmente, vale? A lei do talión. Pero non todo era así, non todo era proporcional. Por exemplo, unha das cousas que hai que ter en conta é
a dignidade dos homes. Non todos os homes eran iguais, non era o mesmo un nobre ou un sacerdote que un simple campesiño ou un escravo. Por exemplo, nesa mesma lei vedes como se un home libre lle reventaba un ollo a alguén pero que era inferior, este non lle podía devolverlla. Pagaba unha multa, pero menor, vale? E mirade a última sentencia que sempre se menciona. Se un fillo golpeou o seu pai, que lle corten a man, vale? Eran así de radicais, A autoridade era do máis importante na antigüedade. Ben, outros elementos nos que destacan esta civilización é sobre todo nas construcións. Como vos dixen xa antes, quedan poucos restos das súas construcións, principalmente porque construíanse en ladrillo. E claro, co paso dos séculos o ladrillo vaise desfacendo, non é o mesmo que a pedra, que por exemplo en Exipto era o material máis utilizado para os templos, non así para os palacios, por iso tampouco conservamos moitos. E o mesmo acontecía aquí en Mesopotamia. Case todos os palacios e os templos, esa é a grande diferencia dos templos, estaban construídos con bloques de ladrillo. E a maioría, os edificios principais estaban construídos sobre unha plataforma de ladrillos. Estaban como elevados. Que pasa? Todos estes ladrillos, cos paso dos séculos, pasaron a ser unha especie de pequenas montanas, pequenos outeiros de arxila. E ás veces é moi difícil identificalos. Si coidaban moitísimo, por exemplo, as pinturas e os relevos. Aquí á esquerda tedes unha reconstrucción dunha porta da cidade de Babilonia, a porta máis coñecida, que é a porta de Istar, que era unha das deusas de Babilonia, e tiñan, vedes aí, pois, unha decoración, un cor azul moi rechamante, vale? Á dereita tedes os restos do palacio de Persépolis, que era un palacio do reino dos persas, moi coñecido, mirades, con moito relevo e moita estatuaria. Deso había moitísimo. Outro exemplo, o máis coñecido de todos, de construción de Mesopotamia é o dos zigurat. O zigurat non era máis que un exemplo de construción de templos de Mesopotamia. O que pasa é que este era un templo que tiña forma de estrutura escalonada. Tiña varios niveis de estrutura que vedes que vanse facendo máis pequenos conforme se elevan, e no cumio había unha especie de santuario, un templo pequeniño. Vale? Dende aí tamén se podían facer observacións astronómicas. Lembrade que a astronomía, o ceo nocturno, era importantísimo na antigüedade. Era algo entre relixioso, máxico, moi ligado con calendario. En Mesopotamia é onde, por exemplo, establecen o actual calendario de 12 meses e 30 días, vale? Foron uns xenios do cálculo do tempo e da astronomía. Tiñan todo moi calculado, vale? As constelacións e todo iso. E vedes aquí á dereita como o que nos queda hoxe en día deses templos é moi pouco. Por que? Porque a arxila basicamente vaise desfacendo en compactando. Moitos destes zigurats que vedes aquí na fotografía son reconstruccións. E para ir finalizando, imos rematar vendo cales foron estes reinos que apareceron en Mesopotamia. Xa vos dixen que ao comezo eran pequenas cidades-estado, parecidas ás que veremos en Grecia, como Abur, Uruk, Babilonia, pero isto foi no finais do século cuarto milenio, durante o terceiro milenio, pero xa a finais do terceiro milenio, é dicir, pois en torno ao 2100 a.C., vai aparecer un reino poderoso, Akkad, o reino da cidade de Akkad, que consiga conquistar o resto de reinos. Vale? Vai haber aí un rei poderoso, o primeiro rei do que temos constancia, que vai formar un exército permanente, que vai ser o rei Sargón de Akkad, e vai conquistar toda a rexión. máis grandes imperios que van xurdir? Pois da cidade de Asur, que está no norte de Mesopotamia, vai xurdir o Imperio Asirio.
que vai ter moitas fases, pero a máis coñecida de todos vai ser pois entre o século IX e século VII antes de Cristo. Van conquistar todo Mesopotamia e máis aló van conquistar tamén a franxa do Mediterráneo, o actual Siria, Palestina, e van chegar incluso a conquistar parte de Egipto. Eran moi coñecidos os asirios porque eran uns grandes guerreiros. Hai moitísimos relevos nos restos dos seus palacios de soldados conquistando cidades. Hai un relevo moi coñecido no cal aparecen cruzando ríos con pelexos de cabra a modo de flotador e outros que facían como torres de asedio. Outro imperio moi coñecido, o babilónico, que vai ser realmente quenes conquisten a este imperio asirio. Moi coñecido porque o seu rei máis poderoso, Nabucodonosor II, vai ser o que conquiste a famosa cidade de Jerusalén e destrúa o templo de Salomón, moi coñecido, que sempre aparece en moitas películas. Vede como estes imperios, conforme nos se van achegando a nosa era, vanse suceder. É dicir, un grande imperio se expande e cando é derrotado por outro, pois é sustituído por un imperio que ademais xa veredes que parece que é maior e máis poderoso. A este imperio babilónico vaille sustituir outro aínda máis poderoso todavía, que vai ser o imperio persa. O imperio persa vai conquistar os babilonios no século VI e mirade no mapa da dereita como Persia, que originalmente era un reino do actual Irán, máis o oeste de Mesopotamia, vai chegar a conquistar un dos maiores imperios da historia. Mirade que vai ir dende a India, esa rexión que pon aí, Sogdiana, Bactriana, ata Egipto e incluso van tentar conquistar Grecia, vale? Toda esa rexión xigantesca. Bueno, con isto rematamos o tema de Mesopotamia. Un saúdo.